No mes de marzo, o confinamento a Julio e o seu equipo pillounos en medio do traslado do seu negocio de bicicletas. A idea era inaugurar o novo local en Semana Santa. Nos abrimos no ano 2017 na Valenzá, tiñamos ali unha tenda de 100 metros cuadrados e xa ao pouco tempo nos demos conta de que queríamos, o sea, de que necesitábamos un local máis grande para prestar mellores servicios e ter un poquinho máis de visibilidade, porque ali estábamos un poquinho escondidos. Tratamos de buscar en primer lugar ali na Valenzá, pero non foi posible buscar ali un baixo e ao pouco tempo pois demos con este. Xusto nos pillou o Covid, o sea, xusto o confinamento, bueno, pois foi o que retrasou a apertura hasta ese momento. Bueno, aparte de outras dificultades, que isto nunca é tan fácil como parece. Non puideron cumplir os plazos previstos, pero seguiron adiante e hoxe están moi satisfeitos. O seu é un dos poucos negocios que se viu beneficiado pola pandemia. Tiñamos claro que nesta nova ubicación íbamos a ter un efecto apertura. A verdade, non pensábamos que fose tan forte, porque nos está sorprendendo verdadeiramente, porque necesitamos, a día de hoxe estamos os 4 durante prácticamente toda a xornada laboral. E nós non contemplábamos eso, contemplábamos, oye, que tuéramos máis visitas, sobre todo de xente nova, dos habituais, evidentemente, porque temos moitos clientes, tanto que xa tiñamos na Valenzá que se desplazaban do Ourense, como xente da Valenzá que tamén está vindo aquí, nos recoñece todo o mundo que estamos, que a pesar de que teñen que moverse hasta aquí, que o local e os servicios que podemos ofrecer neste espacio, pois merecen a pena. O local no que estaba a correduría de seguros que dirixe Emilio quedábaselles pequeno, así que antes da pandemia decidiran mudarse. Cando alquilamos este novo local, ou dimos a señal para entrar nel, no mes de febreiro, xusto nos pillou a pandemia, o cual nos retrasou todo o que nos tiñamos pensado a poder abrir ao 5 de octubre. É dicir, cando tiñamos pensado aperturar en junio, retrasou as cousas hasta o 5 de octubre. Recoñece que o virus condiciona o seu día a día, establecendo un sistema de traballo moi distinto. Agora, mesmo o trato coas compañías de seguros, como correduría temos que tratar con un montón de compañías, todo se basa en videoconferencias, webinares, é dicir, isto cambiou moitísimo, é dicir, antes todo era un trato directo, os responsables de cada compañía pasaban a visitarte, agora, pois non, estamos traballando de outra maneira. E os clientes tamén, porque de alguna forma pois hai moito cliente que agora ten medo de vir a visitarte, de acudir, aunque nós tratamos de crear unha oficina con todas as medidas de seguridad, con distancia entre puestos de traballo, pero, bueno, si o cliente, algúns clientes teñen medo.